Atendede ao que os imos contar agora porque, dende logo, chama a atención. E mirade o que apareceu no adro da igrexa de San Martiño en Moaña. Está de lo ver ben, é un misterio aínda a estas horas. Vedes un círculo que non é un círculo pintado, é un círculo tallado, é un círculo gravado aí na pedra, e queimado. E dentro dese círculo había unha mecha. Claro, ninguén sabe a que se debe isto, as investigacións están abertas, pero non se sabe se estamos a falar dun acto vandálico, se estamos a falar dun ritual esotérico ou dun ritual satánico. Dende logo, tanto a veciñanza como os fregreses están máis que preocupados. Din que nunca tal viron cousa igual ali pola zona. Din que é unha zona tan tranquila, que nunca pasa nada, que obviamente nin siquiera a igrexa, nin as inmediacións teñen ningún tipo de cámara de seguridade co cal non se sabe quen puido ir a facer isto. Eso sí, tamén achegámonos a Talia Tamoaña e falamos con membros de Protección Civil. Dixeron, no, isto así nunca chegou a pasar, pero si vimos cousas sospeitosas no cemiterio porque nunha ocasión apareceron uns estranos bonecos de por spam aí no Camposanto de Domaio. Así que hai que agardar a ver que nos din as autoridades que están facendo esta investigación. Nos fomos a preguntar. Acabo de mirar ahora. Pero non estaba enterada do que pasara? Non, nada, absolutamente. Pois estáse falando de que igual é algo de un rito satánico, de bruxería. Eu penso que a gente non ten ben a cabeza. Pensan que foi unha gaberrada? Sí, isto é unha gaberrada. Si teñen aparecido pois uns bonecos de polispán con múltiples alfileres no cemiterio de Domaio. E despois tamén aparecían velas negras. Na zona da Fraga apareceu como simulando a sepultura dun neno pequeniño, dun bebé, pero non é algo moi asiduo, e bueno, o da igrexa, isto de queimar así pólvora e demais, pois non, a verdade. Colaborou, non? Pero ao mirar a mecha foi cando dixeron que é como unha película de vaqueros, cando explotan todo. En Galicia fanse que non se sabe o que fan. En outros sitios fanse isto, teño leído eu, e depois no medio poñen unha estrella de David, que aquí non a ten. Pero non sei, serán rituales que haga unha persona que o que cree fai as cousas, sí. Calculou os danos, porque a pedra agora queda estropeada. Non sei, tendrá que ver de un parto grau a Civil tamén, van a pasar por aquí a Guardia Civil para ver que se pode facer. Apareceu o sábado. Pero por aquí pola zona pasara xa algunha vez? Non, que eu recorde, non. É unha zona moi tranquila, Pero que din que había por aí restos de? Como se fora de mecha ou así, de mecha de dinamita. Iba aí encima, o sea, que dentro do seu balcón ve a igrexa. Sí. E non veu nada raro. Pero, bueno, aquí nunca pasou nada deso, pero eu penso que é unha broma de alguén. Pensa que pode ser algo puntual? Sí, algunha broma de alguén ou algo así, outra explicación non me ten. Aquí tedes o temor de que sexa algo relacionado co esoterismo, con algo satánico, non? A ver, sempre hai algunha posibilidade, non? Hai xente para todo, pero tamén pode ser unha rapazada que se dou por facer unha broma ou calquer cousa, o que pasa é que non é o lugar máis idóneo. Como párroco, imagino que estará doído. Hombre, afecta un pouquillo por o ambiente eso cando hai o Santísimo poñen por flores e tal, é unha maravilla, pero ese círculo negro aí queda moi feo, non? Está preocupado por si pasan máis cousas? Non, eu penso que non. Aquí nunca pasou para nada, todo o contrario, a xente ven aquí, admira, mas é un templo antigo, románico, se ve contenta de fixar o templo, mas se non é contenta de ver esta obra de arte que é a igrexa parroquial de San Francisco. De momento ninguén viu nada. De momento nadie dixo nada, ni nadie sabe nada. Perdéndose o respeto a todo isto non hai maneira. Bueno, o párroco de San Martiño nunca viu cousa igual e está en contacto ca Garda Civil para que se esclarezan estes feitos. E como párroco de San Martiño, pois todos os párrocos, verdade, que están máis que pendentes sempre da súa igrexa ou das súas igrexas.